O Grupo de Artes Escénicas naceu na área artística de ambas para buscar o apoderamento das persoas con diversidade funcional. Agora mesmo está integrado totalmente por mulleres. Como mínimo, unha vez ao ano realícese performance na comunidade para fomentar o apoderamento e a arte inclusiva. A primeira performance que eu participei chama-se Arte é o Momento. Era misturas-se artes plásticas com estéticas. Música, pintura e danza son os elementos clave que compoñen esta acción. A primeira performance que fixen foi vintage. Valientes, naturales, autónomas, empoderadas. Nestes conceptos como punto principal facemos esta performance para transmitir unha mensaxe de forza e desarrollo persoal, quererse a un mesmo tal e como é. Unha das performances nas que eu participei chamase Comunidade. Comunidade quere transmitir a búsqueda da riqueza no colectivo. Mesturamos diferentes danzas, eliminando barreiras de todo tipo. Por iso, bailamos ao redor dun alambrado. A barreira, sen sentido, podemos rodear sen problema e nutrila de diversidade. Sinto-me libre, viva e gusto-me facer o que fago. Queremos enseñar nuestros sentimientos e nuestros valores e nuestro empoderamiento. Gusto-me facer cousas importantes.